Moi boas, benvidos novamente a esta retransmisión da octava edición da subida a Ponte Caldelas, a derradeira das citas do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Montealegre. Un ano 2025 cheo de moita emoción na montaña galega, como soe acontecer, prácticamente con moitos flecos resoltos ao longo das últimas carreiras, algún que outro aspecto por resolver, como podría ser a adxudicación da agrupación 5C, que polo momento queda das mans de Carlos Rodríguez, pero bueno, aquí estamos para non ofrecervos imaxes de coches en carreira, senón para recoller os testemunhos, para recoller as opinións, a información, o que nos queiran retransmitir pois os diversos participantes, competidores nesta subida a Ponte Caldelas. Xa deu comezo a carreira, esta última manga oficial, esta cuarta carreira oficial da fin de semana, terceira manga da xornada do domingo, unha xornada de sábado na que vivimos as carreiras en circunstancias de secos, en chuvia. O domingo pola mañá amanecía chovendo, a manga de adestramentos con chuvia, menos chuvia, pero mollado igualmente na primeira carreira, e hoxe, sabedes, e agora mesmo, pois sabedes, a pista, o asfalto, o trazado, atópase en circunstancias de seco, porque o sol, onde abre, pega. É verdade que as humidades estarán presentes ao longo do circuito, hai zonas máis pechadas, zonas máis cubertas por árbores, en eses casos aí as humidades van presentar desafíos máis sensibles para as unidades. Polo momento, as cousas están da seguinte maneira. En primeira posición, entre os non carrozados, atópase Jorge Fernández Vilarchao, co Gloria C8P. Segundo, Pisco Ventín, Collacar. Primeiro tamén dos Carcross. Miguel Ángel Rodríguez, co Fórmula Uteda, é segundo. Terceiro, segundo dos non carrozados, segundo dos Fórmulas e Barquetas. Martín Villar, primeiro dos CMs e cuarto da clasificación dos non carrozados, co BRC 05 Evo. O quinto da absoluta é Jorge Pérez, primeiro de carrozados, co Porsche 991 GT3 Cup. Daniel Rodríguez, sexto co Silvercar S3. Manolo Senra, séptimo, segundo dos carrozados. Octavo é Abraham Vázquez co Yacar. Noveno, Blanco con outro Yacar. E décimo, Tino Iglesias co Ford Fiesta N5. E a súa vez, terceiro de non carrozados. Bueno, perdón, terceiro de carrozados, como corresponde á súa montura. As cousas están dese xeito. Entre os de regularidade temos que agardar a que se resolva esta cita. Onte moi empatados entre Iván e Sito, moi empatados entre as dúas equipas. O se veremos que pasa. O se veremos como se resolve esta circunstancia. Non vamos poder advertir xusto nesta conexión, porque os tempos da regularidade saen con certa demora, porque teñen que ser verificados e redactados por parte do equipo que se encarga destas tarefas. E a estas alturas de carreira non imos ter esa información, falaremos con eles de como foi a fin de semana, pero xa na seguinte conexión na entrega de premios, aí teremos o podio final da carreira tamén para os da regularidade. Serán os primeiros en chegar hasta a nosa posición, debe estar a piques de chegar xa o primeiro dos clasificados, primeiro dos en tomar saída, Marcos Rodríguez con Albino Antonio González, co Opel Corsa GSI, en breve, e se non me engano, eu estou escoitando para atrás un ruido de motor, previsiblemente se xa esta primeira unidade, como digo, o Opel Corsa GSI, que co dorsal 97 e baixo paraugas da escuadra taboada, vaise dirixir a esta posición onde, bueno, pues os coches teñen que xirar, teñen que colocarse para logo poder prepararse para baixar xa para o parque pechado final. Agora parque pechado de meta, e aquí estamos nesta posición. Deixade botar unha ollada, porque por aí escoito, e aquí chega, sí, efectivamente, xa esa primeira unidade dos da regularidade. Vamos darlle paso, a ver que nos contan. Marcos Rodríguez, Albino González. Bueno, carreira rematada, fin de semana o que se pon fin. Vamos a darlle tempo que se despose do casco, que se quite o sotocasco, que se poda preparar para escoitarnos sen problemas, tamén o Hans. Bueno, fin de semana rematada, polo menos na parte competitiva. Contanos un poquinho como viviche esa proba. Ben, bueno, era a primeira vez que viña. A climatología non era para andar como a tolos, pero bueno, pasámoslo de puta madre, que era o que viñamos, cos compañeiros todos, conocer máis xente e seguir, bueno, no que nos gusta as carreiras. É o que vivimos, a divertirnos. Ahora agardar a próxima tempada. Preciosa, por certo, unha subida super preciosa, mola moitísimo correr nela. Traballas dentro do coche desde que sales hasta que se acaba. Noraboa e vémonos logo na ceremonia de premios. Gracias, veña.
Imos continuar con máis protagonistas. Neste caso, Eloi García con Rafael Portas a súa dereita, con quen imos falar xa de seguido, tamén dándolle tempo a que se despois de casco o da escuadra Pontevedra con este Peugeot 106. Bueno, Eloi, terminadas carreiras, toca o tempo das valoracións. Bueno, pues la verdad que muy contento, veníamos a disfrutar, a correr lo que nos dejara el coche y nosotros. Después de 7 años sin correr, pues más que contento. Objetivo de pasarlo bien y lo cumplimos y nada más. Celebrar el cumpleaños con este hombre que cumple hoy y nada más. Como un hermano para mí él. Y la verdad que estamos disfrutando como enanos. Pues enhorabuena y a seguir así. Muchas gracias. Bueno, pues mira, con cumpleaños incluido, con fin de festa por todo grande. Vamos a hablar también con José Luis Gómez, que... Vamos a abrir la puerta. Bueno, contanos un poquillo, ¿cómo pasaches ti durante la subida? Porque te vimos driftear en cada curva, te vimos con coche cruzado. ¿Qué tal la subida? Pois a verdad que o pasamos moi ben. O único iso, non nos agarraban moito as rodas. Ahora que saliu o sol bastante ben podemos correr algo, porque con aquelas rodas non nos permitía moito, metíamos cuarta e seguía o coche perdendo a roda. Ahora nesta última nos fallou a bomba de gasolina, pero bueno, ainda así, onte todo moi ben e hoxe moi ben tamén igual. Pues enhorabuena e a seguir. Gracias. E vámonos con máis protagonistas. Seguimos cos da regularidade. El caso de Cristian Castro. Cristian, non sei o resultado desta manga, pero na anterior, tío, que mellor resolveches a situación, non? Sí, se nos dio bastante bien correr en mojado, por lo que se ve. Hicimos 2 primeros en estas 2 mangas, a ver esta. Bueno, ahora, independientemente del resultado, entiendo que contento con la subida. Sí, muy contento, estamos disfrutando mucho, estamos corriendo bien, el coche se está portando bien, que es lo importante, que siga así. Mira, pues a seguir así. Nos imos continuar rápidamente para non montar moita cola. Vamos con Carlos Gutiérrez, con David Martínez, ou todos os drifters presentes no campeonato galego. Carlos, bons días. Drifteando a máis non poder, non? Pues la verdad, lo mucho. El coche ahora mismo, este coche no se da para derrapar, pero me lo paso muy bien. ¿Qué tal a subida? ¿Qué foi o máis complicado? La subida este año no me acabo de convencer por el tema de que en regularidad al final no, ayer nos sobraba muchísimo tiempo. No me acabo de convencer como otros años, que me gustaba muchísimo la subida de casa. Este año a ver si arreglan esto. Pero muy bien, la verdad. El Copos, que después de un golpe aquí lo tenemos, dándolo todo. Eso tamén é importante. Nos vos dous entendemos que esas circunstancias de ese tempo que hai que facer estimado tamén pode sufrir alteracións pola alteración do trazado. Vamos falar tamén aquí con Amorín. Bueno, contanos que tal a fin de semana? Pois ben, un fin de semana moi ben, a subida moi bonita. Estuvemoslo pasando ben, que é o que viñemos, pasalo ben. E agora que pensar xa na temporada que ven? Sí, habrá que pensar na temporada que ven a ver que pasa. Esta dámola por finalizada logo. Noraboa, damos por finalizada esta, claro que sí. E agora, despois de Darío Amorín, pues mira, o Ford Focus de Fernando Ferreiro. Bueno, estamos aquí facendo valoración das carreiras desta fin de semana. Esta fin de semana pues, bastante ben, nos divertimos moito, sabíamos que era moi complicado e agora estábamos collendo gustillo, pero bueno, se termina. Había que votar un día máis. Claro, un día máis era unhas voltiñas máis, para divertirnos por lo menos. Bueno, ahora imos festexar o resultado cos compañeros de equipo, non? Exactamente. Pois moitas gracias. Grazas a vos, nos continuamos, mira, con Iván e con José Antonio López. Dous dos que están chamados a intentar pelexar polo campeonato de regularidade. Creo que tiñades opcións todavía, que tiñades opcións aínda. Non sabemos o resultado desta porque aínda tardarán en publicalo, pero cales son as túas sensacións? Bueno, a subida da casa o ano pasado por un segundo non fomos campeóns porque non podíamos ser subcampeóns, ou era campeóns ou nada porque empataron a puntos. Este ano mirámonos na mesma tesitura, nesta última vaise decidir
se sai con diferencia que o ano pasado, que este ano sí que vamos a ser subcampeóns, non? Estamos aquí e xa vamos a ser subcampeóns. Nada, alegro-me de verbos que botábase vos de menos. Bueno, pois ahora agardar un poquinho e falamos logo no parque pechado. Ojalá, vale, que está todo ben, gracias. Unha das equipas que pode estar pode ser campeona na montaña e a outra equipa, a outra que temos que agardar a que se publiquen os resultados desta manga, porque tamén poden ser campeóns outra vez máis. Os de diante teñen opcións, pero tú tamén. Sí, no, pero ayer lideramos, pero vino la lluvia y aparte de la lluvia, justo en la primera manga, una pastilla murió y lo peor de todo es que no tenemos repuesto en el coche. Siempre traemos y justo hoy no había nada. Entonces, forzando, pero bueno, a ver, el subcampeonato ya está asegurado, algo es algo. Bueno, ahora a celebralo, a pasarlo ben e independentemente do resultado, entendo que satisfeito pola tempada. Sí, muy contentos y sobre todo tenemos unos rivales que son durísimos. Ahora Iván Persi también, si ganan, se merecen el título como más que nadie. Y justo nuestros compañeros del Focus también ya están a un ritmo que ganan carreras. O sea que estamos otra vez, como el año pasado, en la última manga se decide el campeonato. No en la última prueba, en la última manga de la última prueba. Señor, repetimos a situación do 2024, logo falamos no parque, Gracias por estar aquí. Bueno, pues sí toca hablar con Quintas. Y ahora íbamos con Valladares, un tempo de 3.08 para él. Pedimos tamén valoración. Te veo emocionado, pero contanos cómo valoras a fin de semana. Pues el fin de semana la verdad es que estuvo bastante bien. Hoy tuvimos el tiempo un poquito más complicado, pero tuvimos ruedas buenas, entonces zafamos un poquito. Pero ahora asuntarse qué equipo de acelerar, ¿no? Sí, claro. A tomar algo por ahí y a pasarlo bien. Bien, pues adiante. Y vamos a ir avanzando para non facer demasiada cola aquí. Vamos a ir rapidiño. Cos tempos tamén, González, que ten un tempo de 2.46.5. Bueno, como foron as carreiras? Bien, bueno, es mi primera experiencia en el mundo del motor, primera vez con el coche también, y muy contento, la verdad, terminamos, que era lo que buscábamos, probar el coche y bueno, seguir. Próxima tempada a montaña. Seguro. Nos esperamos aí, graciñas. Tempo para González, que chega agora este 3.05.7 nesta última manga. E nos imos meter por aquí o micro. Bueno, como foron as carreiras? Ben, un fin de semana entretenido, onte bastante ben, hoxe, bueno, a chuvia pola mañá non acompañou, pero bueno, vimos aquí a divertirnos, non estamos facendo campeonato de montaña, entón sempre vimos esta prueba para fin de temporada. Bueno, pues nada, agora a xa relaxarse e a recapacitar sobre o que pasou, non? Moitas gracias. Veña, gracias a ti. Echamos porta por aquí. Tenemos tempo para Llamas, para Carlos Llamas con 3.13.3. Como foron as cousas? Ben, perfecto, sin problema. A mañán a primeira hora mollado, complicado, pouco acongojado, pero nada máis. Polo demais, estupendo. Ahora a pensar na tempada do ano que ven. Sí, na próxima subida a Ponte Caldelas do ano que ven. Pues aquí nos veremos, aquí estaremos. Gracias, Carlos. Vamos a continuar tamén con Luis Torres, con Luqui Torres. Bueno, Luqui, contanos da subida, como a viviches? Ben, o que pasa é que co parón do ano pasado e a rotura de taboada pois non me dou encontrado. Tivemos que joder moito en preparar o motor novo e non mellorei os tempos da anterior no 23, pero bueno, moi contento con chegar ao final e ter o coche listo para o ano que ven. Veña, pues aquí te esperamos, para o ano que ven. Luqui Torres, como decía, ese tempo de 2.57.6. Noé González chega agora tamén con 2.49.3. Tempo para él. Bueno, onte en seco, os en mollado, os é un pouco máis complicado, non? Sí, ver, ahora se linca rodas de mollao, quizás me equivoquei algo e tal, pero bueno, antes deslizaba bastante. Metín slicks e tiñan unha carreira que se traían chantada e deslizaba bastante, non sei por qué, pero bueno, bastante contento. Habrá que volver po ano. Veña, pois o ano que ven, mirámonos aquí, o ano que ven estaremos tamén por estas ubicacións. Espero, collendo as opinións, os comentarios de todos os que se vayan achegando hasta este punto. Temos aquí a Rodiño Gómez, que pechou ahora esta manga con 3.01.3. O sea, unha jornada complexa, non? Complicada. Como foi a fin de semana?
Bien, bien. De menos a más, hoy a la mañana un poco menos con la lluvia, pero bueno, bien, contento. Eso es importante. Vémonos luego en el Parque Bechado. Tras Rodiño tenemos a Puime por aquí, con quen falamos de seguido. Buenas. Fainos unha valoración da fin de semana. Perdón? Unha valoración da fin de semana. No, todo bien, todo en orden. Sin incidencias, coche entero y todo perfecto. Disfrutando, ¿no? Pero bueno, todo bien. ¿Perdón? Disfrutando. Sí, sí, claro, por supuesto. Para eso estamos aquí. Pues eso es importante. Venga. La boa. Avanzando también. Ahora con Samuel Pérez. Samuel un crono de 2:51.1. Samuel, fin de semana, miroche mirando os cronos, andas preocupado? No, non damos salido deste puesto, tiña un pique aí bonito con Pablo que está aí atrás, agora volviña a ganar, eu penso que é suficiente ter así piques bonitos entre nós, sabes, alegres, que non como están pasando noutras carreiras que culpan a xente do que non é, pero bueno, aquí vimos a pasalo ben e cada un a correr co que pode, non hai moito máis. Noraboa e gracias por darlle caña nas carreiras. Vamos a seguir intentando e a ver se pues, estamos aquí outra vez de volta. Claro. Gracias a ti. Precisamente, Pablo Castro, que o que ten que achegarse por aquí. Claro, decíanos Samuel, fala co que ven detrás, que lle acabo de ganar outra nova manga. Había pique aí, ¿eh? Había pique, pero pregúntale en la estrada qué pasó. Nada, ahora ayer guay, bien, ayer sí que guay, corriendo duro. Pero ahora, hoy, al llover, no tengo ruedas de mojado, salí con unas que me prestó Samuel, 2 atrás de calle, adelante también, que tienen 5 años, o 10, o 15, y nada, me tocó levantar. Y ahora montamos blando, pero había zonas que había que levantar, yo varios sustos, pero bueno, bien, nada. Feliz, temporada lista y perfecto todo. Venga, pues enhoraboa, a continuar, y nos buscamos ahora o protagonismo de Fran Pérez con 2:58.9 en esta manga. Fran, temporada rematada. ¿Cómo se deron as cousas de ano? Bueno, bastante ben. Se o ano fora así, firmaba ahora. Habrá que esforzar un pouco máis no que ven, non habrá que darlle máis caña. Máis caña, máis un pouco. Pouquiño a pouco. Veña, pois a seguir, que temos por aquí moita cola. Bueno, non tanta hora xa. Sabedes, aquí neste hueco tiña que estar César Figueiras, non salía na primeira manga, tampouco fixo na segunda oficial, e temos o que entendo que o campeón da agrupación. Ah, vale, pasou antes. Ah, bueno, pues entón teremos que, mira, vamos a facer unha cousa. Vamos ver aquí os tempos, non sei se mira, se recibe por aquí. Mira, voy a votar aquí en directo, bueno, por resolver esta duda. Carlos Rodríguez, primeiro clasificado da 5C, esto dacho campeonato, non? Sí, señor. Pero se miro moi serio. Bueno, porque non me gustan as cousas como se fan, non? Non me gusta que falen de min, sin razón, entonces. Pero bueno, non pasa nada. Eu non me meto con nadie, ando a miña vida, levo 20 anos nas carreiras, nunca tuve un problema con nadie, entonces o resultado está aí. Bueno, falame de carreira, como foi a fin de semana? Ben, unha fin de semana moi complicada, non? Porque o tempo non sabíamos como iba a estar. Dalle enhorabuena a César, que me fixo correr toda a temporada moi duro. De feito, xogámonos todo nesta manga. Esta manga ganou na el, pero claro, ao levarlle 600 décimas de ayer, o campeonato levei no eu, porque é moi pouca diferencia. Dalle enhorabuena a todo o seu equipo polo traballo que fixeron todo o ano, e seguir así. Pois seguir así, vémonos o ano que ven nas carreiras, non? Posiblemente non. Da, o ano igual volvo ao Nacional. Falaremos con calma. Teño que, bueno, sentarme con miña xente, valoralo en frío e miraremos que pasa. Estaremos atentos para ver que decisión tomas. Carlos Rodríguez, campeón da agrupación 5C, resolto na última das mangas. Moi boas. Estamos facendo valoración das carreiras, valoración desta fin de semana. E como viches ti esta subida? Pues moi bonita, a verdad, moi bonita, moi ben, pasei no estupenda, a pesar de que a primeiras mangas pois rompín palier, tuve que subir con un palier solo, pero bueno, claro, era un día que podía aproveitar a correr, é a primeira, debuto nesta subida, polo tanto, pero moi contento en general. E cada che enhoraboa? A afición estupendísima, sí.
moi ben. Dito, doche noraboa, que nos miremos o no que ven. Sí, seguro que sí. Vémonos nas carreiras, nas cuneras, pero mellor sobre asfalto. E vamos continuar con máis protagonistas. Este David Suárez con este Renault 5 GT Turbo. Bueno, como vivimos a fin de semana? Pois de maravilla, unha subida que me encantou, a organización moi boa, e esperemos repetir para o ano que ven, volver a estar aquí. Bueno, pues nos esperando que veñas. Gracias. Gracias a ti, gracias por estar nas carreiras, por facer familia na montaña galega, e por facer chegar a tantos pois esta afición. Rai, contame, como foi a fin de semana? Te vimos por momentos disfrutar, por momentos complicados. Fai ti a valoración, non é que quero facer eu? Nada, a ver, en general o fin de semana ben, porque, bueno, ainda non mirei o tempo desta manga, pero creo que sacando a última donde que fixemos un trombo, porque, bueno, isto non se parece en nada ao coche que tiñamos antes, queda moito que aprender. Sacando esa manga, o resto creo que baixei en todas. Bueno, falta adaptación, e sei que se pode correr moito máis con este coche, pero pouco a pouco. Con Roma non se fixo nun día. Estaremos atentos á próxima tempada, as primeiras carreiras, iremos facendo contigo esa valoración de progresión sobre este coche. Vale, moitas gracias. Enhoraboa. E nos continuamos con máis opinións. Óscar, moi boas. Contanos ti como foron as carreiras. Nada, pois moi ben, o fin de semana onte pois tuvemos un pequeno problema aí no coche que demos solucionado para hoxe. Onte xa nos fallou na primeira oficial, a segunda oficial non pudemos xa salir, hoxe, pois nada, de menos a máis, mellorou a pista, mellorou o tempo, melloraron os cronos, pouco a pouco, pero bueno, moi contento, o coche fai 2 carreiras co teño, ahora xa empezamos a coller o punto e a ver que tal daqui en adiante. Veña, pois por próximo ano vémonos e valoramos de novo. Vale, moitas gracias, veña. Óscar Franco, que tamén entra no parque, bueno, vai dar a volta para entrar ben, colocarse ben dentro do parque de meta. Aquí outro señor que ten unha cara de satisfacción, que madre mía, esto pasámoslo ben, non? Sí, a verdad que sí. Viñamos probar un pouco isto da montaña, pero bueno, bastante ben. E ao final que ben, nos quedamos na montaña. Sí, a ver, se me deixan, algunha máis farderemos, sí. Entón estaremos atentos ao calendario 2026 para ver onde te colocas. Está seguro, non? Sí, está seguro, gustoume. Bueno, pues, nos damos enhoraboa e te agardamos ano que ven. Gracias. E proseguimos con a escudería Ourense, con Antonio Mosquera. Señor, nos miramos en todas. Ali onde estemos, correndo como organizador, apoyando, patrocinando este paixón polo automobilismo. Exactamente. Gústame, entonces é o mellor que podo fazer. Que tal foi hoxe? Porque onte en seco ben e hoxe en mollado se complican as cousas, non? Algo sí. A segunda pasada e a primeira sí. Agora non, agora está ben. Pues, alegramos de verte aquí dentro do coche e seguimos falando logo no parque pechado. Nos queda sempre con ese ton amable, con ese sorriso. E aquí outro señor que nos ven mirando entre sorrindo e con temor. Non teñes medo que nos mordemos, pero contanos ti, que tal a fin de semana? Bueno, pois bastante ben. A verdade é que eu son daqui de Puente Caldelas e tiña así uns nervios, bueno, por correr aquí na casa. Entre onte calor, hoxe un pouco de chuvia. Bueno, bastante ben, a verdad. Acabamos, que é o importante, e nada, coche enteiro e a pensar na seguinte. Bueno, pues ahora a pensar na seguinte, na próxima tempada, nos estaremos por aquí, esperamos verte. Gracias, Bruno. Bueno, Bruno Montero, que xogando na casa, correndo na casa. Por aquí, o señor Bermúdez. Bueno, valoración da fin de semana completa, unha fin de semana con climatología cambiante, con un novo trazado sobre Puente Caldelas neste final complicado, despois de meta. Que tal foi a cousa? Bien, yo a la meta, bien, como otras que estamos acostumbrados. La verdad que el resto que esta es la primera vez que hago una subida y entonces el tiempo aquí, digamos que corrí bastante, pero aquí se trata de ir fino, que es algo que a mí me falta, entonces pude disfrutar de él y le di todo lo que pude. Pero eso, los tiempos no sé. Para 2026 algo de montaña máis? A ver, no sé. Yo es que se me gustan mucho más los rallies. Por lo menos hay más, no sociedades, que tampoco soy muy partidario de ellas, pero es otro rollo, tío. Mola, mola. A ver, que lo disfruté porque la conozco un poco, que soy de cerca, entonces, muy bien. Bueno,
Pois non era boa, e falamos logo, graciñas. E aquí chegase pase niño seguinte de participantes a dorsal 64. Moi boas, vemosche con boa cara, isto que dicir que as carreiras foron ben. Bueno, sí, a verdad que todo moi ben, un fin de semana moi cambiante, moi bonito. Bueno, maravilla, a verdad que non podemos falar mal daqui da subida da casa, carallo, senón mal vamos. Ahora planes para o ano que ven? En principio Rally Spring, depois a alternativa, Rally de Pontevedra ou da casa ou daqui. Pero bueno, sobre todo a ver se siguen ca subida daqui de Puente Caldelas. Bueno, pois vámonos ali a disfrutar. E vamos agora a agradar por máis protagonistas. Nos igual temos que recolocarnos un pouquiño, porque imos avanzando, non sei por que imos índonos botando cara arriba, pero bueno, dependemos de cando eles paren o coche. Achegándonos a un novo protagonista, a unha nova unidade, Diego Torres, que con dorsal 63 nos vai facer agora mesmo a súa valoración da fin de semana. Bueno, pues nada, viñamos aquí para probar mellor o coche, a caixa, bueno, pues darlle unha carga cos compañeiros, bueno, non sei ao final como quedou aí a pelea con Bruno e tal, pero bueno, miraremoslo ahora, a ver, que tal. Agora a valorar e a pensar no que ven. Sí, nada, foi por pasar, bueno, un fin de semana, bueno, de pruebas cos colegas, vamos. Enhoraboa. E gracias por estar connosco. Imos con Ledo, que non sei se nos mira con un pouco cara de susto ou que, pero como foron as carreiras? Como foi esta fin de semana? Bueno, viñamos probar o coche por segunda vez. Non saliron os tempos como quería eu, pero vámonos adaptando á nova montura. Para o ano que ven? Para o ano que ven, que plans hai? Para o ano que ven, se teño 205, vou salir co 205 en algunha, e noutra salirei con este. Bueno, pois vémonos nas carreiras. Enhoraboa. Hai que dar enhoraboa, porque rematar as carreiras, chegar ao final, meter o coche nun parque, isto solo sabe o que costa quen está dentro dun coche, evidentemente. E aquí temos outro señor que completa a carreira, que completa unha fin de semana complicada polo que ambienta a climatoloxía. Que tal foron as cousas? Foron ben. Aquí hai que chover algo máis hoxe, pero tuvo ben a cousa para o fin de semana, para probar para o Carballiño. Tú pedías chuvia para que a cousa estivera ben probada. Me quería probar o coche en chuvia, que ainda nunca o probín. Aparte, comprei unhas rodas boas para salir con elas, e nada. Non as pude encatar ben en agua. Bueno, pues mala sorte, pero creo que é divertida a fin de semana, non? Si, home, estuvo ben. Estuvo ben a subida, a verdad, moi chula. Enhoraboa. E adiante, continuar con esa carreira automobilística, pensando no Carballiño, probando coche para próximas probas, combinando con moitos pilotos diferentes modalidades. E aquí temos un señor, un coche, pois, oye, que non é o coche habitual, que non é o coche de toda a vida, pero que hai que resetear e empezar de cero, non? Ni máis ni menos, hai que empezar de cero, intentar facer o máis parecido posible a outro, a ver que sale daqui. Que tal a fin de semana? Bueno, fin de semana ben, viñemos con rodas moi sustas para divertirnos, intentamos probar cousas ayer que fixemos no coche, e nada, hoxe non traíamos rodas de chuvia, estuvemos aguantando, con ganar esta última manga, para min é como se quedara primeiro xa. Mira, enhoraboa, e seguimos falando, Juanma. A mí me decían nas cunetas, joder, o Santi, con perdón polo abrupto, como foi evolucionando desde que comezou no coche hasta ahora, dá gusto verte. Sí, a verdad que tuvimos unha temporada moi boa, eu non me pensaba que iba a estar pois loitando polo título, conseguímolo, a verdad que moi ben, o equipo traballou moi ben, Sergio hizo uns relajes estupendos, maravillosos, a verdad que, bueno, tuvimos aí lucha con Compos, María, Rosendo, moi ben, todos eles, bueno, os aquí o sábado moi ben, os coa chuvia, a verdad que non me gustou ali moito, pero bueno, no, moi ben, contentos, ganamos, disfrutamos, que é o mellor. Pois enhoraboa e a seguir así. Moitas gracias. Santi Fernández, con ese título no bolsillo de agrupación, falamos con unha muller que sempre ten un sorriso, e hai que fazer valoración da fin de semana e da temporada. A temporada moi guai, o fin de nada, viñemos sin opcións a nada, pasar un pouco ben, a cabala e listo. Así que guai, coche enteiro, acabamos, non hai máis.
Un fin de semana complicado a todos os xeitos, porque ter esa doble climatoloxía tamén, bueno, non fai fácil as carreiras. Pa min a pena foi porque non chovera hoxe todo o día, pero bueno, é que me gusta correr mollado, sempre o digo. Era esa segunda que nos dixo, que buscaba máis agua. Como? Era esa segunda que nos dixo, que buscaba máis agua. O outro creo que é o chico do RC azul. Quería ganarme, non foi capaz, creo. Bueno, enhoraboa, María, e vémonos logo. María que se pete en esa teima de eu quero correr en auga. Porque lle gusta, claro que sí. Mira, a agua que empeza a caer agora. Moi boa, señor. Como foi a fin de semana? Como foron as carreiras? Ben, a verdad que ben. De menos a máis. Pero bueno, ben, contentos, moi contentos. Ahora pensar no que ven. Sí, bueno, ver se si podemos ir facer algunha prueba máis e tal por aí. E po ano habrá que estar aquí outra vez. A luchar, xente. A plexar duro, Claro, sí. Sí, enhoraboa e a continuar. Vámonos con Covelo. Hai que falar porque isto é unha especie de regreso, non, Luis? É unha forma de volver á acción, non? Ás veces, unhas carreiras atopas a xente pois que coñece un pouco, pero falar con Covelo é falar dun regreso, falar de alguén que parte da historia do automobilismo galego e que dá gusto verte aquí dentro dun coche. E que tanto apaches ti no fin de semana? Bueno, un fin de semana perfecto. Fin de semana para pasalo ben, volvendo co León, que facía 5 anos que non andábamos nel, acostumbrándose. Si unha extraña sensación, pero bueno. Acostumbrándose o coche a ti, non? O coche a min e eu tamén a él, por conta que trae. Pero bueno, son sensacións, pero moi ben. E un fin de semana de 10. Este último manga estaba pa seco e, bueno, como quedaba un poquinho de agua, podía chover ou non, dudamos un pouco. Quedamos como mollao, equivocámonos, pero bueno, dá igual. Aquí vimos ya pasalo ben, dá igual. Para non que ven que plastes. A ver si facer montaña, porque a montaña gustame moito. Entonces facer algunha subida. E logo co copiloto facer algún rally mix. A ver si dentro do bag encontramos algo para facer, para botar unhas risas, porque a verdade é que se pasa ben, é un bo rollo. É o que se leva desto, pasalo ben. Bueno, pues nos pasámoslo ben contigo tamén, enhoraboa, e grazas por estar aquí na Ponte Nova, sí, en Ponte Caldelas, madre mía, onde estaba eu, en Asturias casi. Graciñas e vémonos nas carreiras. Vamos con Tato que outros que quería dar guerra, e quiso dar guerra na fin de semana. Dimos guerra, non, na fin de semana? Sí, bastante. Estuvo complicado porque choveu, ayer moi bon día de sol e hoxe a mañá moi mal. Ahora seguir pensando no ano que ven, non? Sí, hai que pensar no ano que ven e, bueno, ainda queda Carballiño, ainda queda o Rally San Froilán, que é o rally da casa, ese, pois contamos correlo. Venga, pues nada, agora o parque pechado, graciñas. E continuamos, mira, con outro señor que é un habitual da montaña, dos que non se intentan non perderse carreiras. Rubén Iglesias, contanos ti, como foi a fin de semana? Pois a fin de semana moi ben, a verdad que moi contento. Estamos igualando, é a primeira carreira que igualo as 4 mangas, sabes, os tempos. É dicir, nas boas de seco igualei os tempos por milésimas, arriba e abaixo, e o resto moi ben, todo perfecto. Está pensando na temporada que ven? Sí, a ver que facemos, igual máis ben tiramos hacia o Rally Sprint, que corremos un pouco máis nun día solo. E a ver, ainda non sei, ao que acabe o ano, despois das festas todas, a ver que pasa. A descansar, que merecedes, enhoraboa. Vamos con Rubén Blanco, con este E21. Señor Rubén Blanco, facemos valoración da carreira e a tempada na montaña. Bueno, a temporada un desastre, porque sacando tabuada, despois un problema tras problema. E nada, hoxe, bueno, ayer na primeira manga ben, despois empezamos a arrastrar un problema sei coa carburación, que solucionamos ahora. E bueno, contentos de acabar, a verdade que viñemos aí un pouco, ayer tamén físicamente estábamos aí un pouco cansados, bueno, causa do traballo, pero bueno, pasamos o fin de semana bo, que xa facía falta cos compañeiros que temos aquí, que a verdade que dá gusto vir a correr, e nada, agora seguiremos con Millet, que é o principal que queremos preparar para o ano que ven, que en principio está casi para ir a probar, e a ver se ainda podemos facer algunha hora hacia final de ano e probalo e preparar a temporada que ven, que é a ilusión que temos. Bueno, pois a por elo e o lío. Venga, gracias. Bravo, Rubén, con ganas de ver eso, plans, proxectos do ano que ven. E temos por aquí a Alexis Souto. Alexis, moi boas. Moi boas, que tal a fin de semana? Buenos días. Bueno, un fin de semana bastante ben, fallándome cousas no coche, pero ainda así conseguimos facer un tempo bo. Ahora xa hai que pensar na montaña do 2026. Sí, hai que empezar a montar algo para o 2026.
As sorpresas. Sí. Seguramente cambio de montura, pero un rombo igual. Bueno, Alexis, esperamos verte ca nova montura, xa nos iremos enterando e falaremos seguro con calma. Graciñas, enhoraboa. Alexis Souto que nos anuncia incluso xa un cambio de montura de xeito generoso, non se guarda exclusiva, Vamos a tirar un pouco máis para baixo. Vamos a falar con Carlos Laje. Boas, Carlos, que tal foi a valoración da carreira desta fin de semana, as carreiras e a tempada? A ver, a tempada, ben, esta carreira mal porque o coche foi bastante mal de suspensión. Corrixino ahora nesta última. Ahora, nesta última, a mellor que me encontrei co coche. Unha boa temporada, non empaña a boa temporada. No, contento, o coche contento, pórtase ben, fiable que non me dá problema, é o importante. Enhoraboa, e seguimos vendo nas carreiras. Hasta logo. Vámonos ahora con este chamativo, con este espectacular AX Proto que foi chamando a atención de todos ao longo de toda a fin de semana. E bueno, fuches un dos focos de atención da fin de semana, Moi ben, pois agradecese, de verdad que é un orgullo que a xente lle guste o coche. Bueno, fomoslo probando e ben, sin problemas, o coche está montado de cero, non deu ni un solo problema en todo o fin de semana. Ben, agora a facerse a ele e ir poñendo ben a punto. Mira, pues a darlle duro e a disfrutar con él. Para agradecer a toda a xente que me botan a man, pero sobre todo a dúas persoas moi importantes, que se non chega a ser por eles sería imposible, que sería Roy, que é o artífice deste coche, e a miña muller, que ten unha paciencia que imposible meter máis. Darlle as gracias a todos e sobre todo a afición que dá gusto correr na casa. Vale, gracias. Veña, agradecemento dado. E deixamos marchar o X. E vamos a ir con David Martínez, con este M3. Me lo leo por aí a foto de Gilillo, de estes colores fantásticos. Que tal a fin de semana? Bueno, unha experiencia nova, xa que nunca correra unha subida, bueno, algunha vez nunca falta unha primeira vez. Te afacías o sistema? Miro moito para o lado que non hai nadie, poño algo nerviosa ás veces, pero bueno, agora xa vamos a facéndonos máis. Se te chegas a montaña noutra ocasión, pues estaremos por aquí e falaremos con máis calma. Moitas gracias, sí. Noraboa, e imos continuar a Sabatino por aí, con máis protagonistas. Mira, temos por aquí tamén a outro dos homes que é imprescindible na montaña en Galicia. Señor Maki, que tal? Aquí, paseando. Pasando el día aquí un rato, todo bien. Que tal as carreiras? Foi complicado esta xornada mañá, ¿no? Sí, todo bastante complicado. Ahora estaba mejor para correr, pero bueno, hay que correr en todos lados, en lluvia y en seco y en todo. Pero se pasaba miedo. Oye, temos ganas de, non sei, hai moitas ganas de verte no Siroco, de que se acabe de poñer ben, pero sei que sempre que falamos do Siroco, dis... El Siroco ya está castigado, ya no vas. No creo que lo vuelva a quitar. E este cochito vai ben, Este coche vai ben. Este es de Jacobo, a mí no me gusta. Tengo que quitar el mío. Tengo uno nuevo que sí quito para el año mío y voy a andar con uno nuevo. Pero no, voy a volver a los de motor de moto, que me gusta más. Bueno, pues miraremos de aí e te agarramos na montaña no 2026. Veña. Señor Miguel Ángel García, señor Maki, decía unhas persoas imprescindibles da montaña porque son moitas tempadas que le va acompañándonos. E aquí Javier Feiría, un home que se sube o coche e non se baixa nunca máis. E contanos ti, que tal a fin de semana? ¿Qué tal, Pablo? Buenas tardes. Bueno, un fin de semana un poco raro porque traigo cosas nuevas en el coche, monté un diferencial nuevo y probando cosas y como bien sabes llevo muy poco tiempo en esto, haciendo kilómetros, disfrutando mucho. Hoy fue el primer cero que hice, enrosqué abajo y cogiendo ritmo con el coche poco a poco y confianza. Pasándolo canutas para llegar aquí porque dio problemas también el diferencial, tuvimos que andar a soldar ahí, bueno, cosas de las carreras. Cosas das carreras. E nada, noraboa, e seguimos falando logo no parque pechado. Vamos a avanzar agora con Antonio Cid, con este Evo 8. Antonio, unha montura que chama atención, que dá gusto a vela. Que tal te topache ti encima dela? Cada vez máis cómodo. Nunca anduvera nun 4x4, quedeime con ele, era de Jorge, compreino e seguir aprendendo pouco a pouco. Co coche a verdade que non ten nada que ver co que eu tiña antes, nada, pouco a pouco, ir mellorando porque é moi diferente ao que tiña antes. Pero bueno, moi contento. Pois, noraboa e falamos logo máis tarde. Vamos con Ricardo Ligero, con este León Supercopa MK2.
Moi boas, contanos un poquito de ti como foron as carreiras, como as viviches? Bueno, pois un poquinho, como sempre, de menos a máis. Hoxe estaba un pouco día complicado, a mañán estaba chovendo moito, foi mellorando o día, e agora ao final xa prácticamente era unha carreira de seco. E bueno, eu salín ao final con rodas de mollado, porque empezou que eran unhas pinqueiras, e arrisquei que saí cos de mollado, pero se se era a mí hubiera salido cos de seco. Eu hubiera rascado un segundiño máis por aí, pero bueno, é o que hai. Cosas de carreira, exactamente. Bueno, pues noraboa, falamos logo máis tarde. Imos pechando a tempada, imos temos que ir avanzando, porque temos aquí unha cola de 6 coches. Se ha completado, se ha chegado Jorge, que dice que completaron as carreiras os carrozados, van a empezar a chegar os carcross. Habrá que ir tamén falando con eles. Falamos con Ángel Freire, e antes de falar das carreiras, soplaronme onte noite que na vosa asistencia había unha muller que creo que era a tua nai facendo unhas filloas espectaculares. É certo, sí, señor. Trouxe unhas fillós. Inda hai algunhas, se te queres pasar, inda podes probar. Bueno, pues iremos logo. Que tal as carreiras? Que tal a fin de semana? Ben, moi ben, a verdade, contento. O coche vai de cine, tiñamos un probleminha co eixo de atrás, pero agora parece que o solucionamos perfecto. Anduvemos couceiro e eu todo o fin de semana aí a loitar un co outro, ahora decantouse para couceiro, pero encantado, porque o ir o coche ben, xa só o cómodo que ver, xa vale un mundo. Bueno, pues noraboa, e logo pasamos por un fillo, Conta con nos. Hasta logo. E aquí ven esa outra parte dese pique. Dicíanos Ángel, ven toda a fin de semana, pero o couceiro fixo me correr moito. Buenas tardes. Pois sí, tamén me fixo correr a min, que cuidado, menuda carreira fixo que correu, bueno, foi suerte nesta última manga, que eu apertei un pouquinho máis, e el creo que foi un pouco máis precavido, e bueno, pois ao final resultou así. Pero bueno, tuvo moi ben, un pique aí guai con el, que é moi bo compañeiro, e moi ben. Pues noraboa, e seguimos vendo na montaña. Moi ben, moitas gracias. Pois ano, veremos a ver, Dios dirá. Esperemos que sí. Aí está, esperemos para o que ven. Graciñas. Pasando, imos con Ismael Martínez, este BMW 3000. E claro, cando un mira chegar esta cor laranxa despois de unha curva, xa ten claro de quen se trata, de quen é, e sempre dá gusto verte en carreira, Nada, bueno, eu alegro-me estar aquí. A verdade que bastante contento e nada, darlle as gracias á asistencia por botarnos unha man todo ao largo deste ano, que sin eles sería imposible estar aquí. Fin de semana boa, unha boa experiencia. Sí, moi contento, o fin de semana estamos aquí, entonces, perfecto. Estamos aquí, que estamos ben. Pois noraboa, vémonos ano que ven. Esperemos que sí. Veña. Vamos adiante, vamos a avanzar, xa temos os carcross con Nosco. Vamos con Fran Casqueiro, con este Golf TCR, unha das unidades especiales do Campeonato Galego. Fran, contanos como foi esta fin de semana de carreiras en Ponte Caldelas. Bueno, esta fin de semana foi un pouquiño dura para nós, tanto para min como para a equipa. Po equipo sufrimos bastante, onte na primeira de entreno rompemos un palier, e eso dañou tamén outras partes do coche que cando intentamos reparalo pois non tiñamos os repostos suficientes aquí, tuvemos que ir a casa a buscar material e perdemos a primeira oficial, na segunda oficial saímos con todas, pero asegurando para polo menos ter unha puntuación. Non foi mal do todo, pero bueno, Manolo sacou unos 4 segundos que casi que sentenciaba o título. Entón, hoxe, igual, as condicións non son as adecuadas para este coche, non fomos capaces a melloralo. Ahora, nesta última, creo que fomos capaces a salvar os muebles, pero pouco máis. Bueno, igualmente, noraboa, vémonos ano que ven nas carreiras. Vamos a falar con seguinte convidado, señor Álvarez Rosendo. Bueno, unha tempada boa, non? Ten pinta moi a clasificación xeral do campeonato e te miro nunha boa posición, non? Sí, non nos podemos queixar, foi un ano bastante bo e, bueno, pasámoslo moi ben, competindo con xente moi top e estamos super contentos, a verdade. A ver que considerarte a ti dentro dese grupo de tops. No, seguimos sendo os mesmos compañeiros da casa e aproveito para darlle as grazas a toda a xente que nos ven a axudar, a asistencia de todos os compañeros que están ali
botándonos unha man e gustanos ser da casa e non entrar en grupos top. Se os tempos logo nos dan, pois mellor, pero xa creo que a nosa unidade non é unha das punteiras. Noraboa pola tempada e vémonos nas carreiras o ano que ven. Moitísimas gracias a vos e espero vervos pronto tamén. Mira, un piloto top, ainda que él non o diga, de un piloto top a un piloto, pues que decir, mega top, porque Manolo Senra ten un historial, ten un palmarés, vou dicir así, o fino, vou dicir o fino, un palmarés acongojante, por non dicir unha palabrota. Manolo, título de agrupación, non? Había que loitar e pelear, había que facer correr, aquilo menos fixo correr un poquinho. Por suposto que sí, pois título é o campeón gallego, co cal máis adiante non podo ir, que está Jorge Pérez, que é completamente inviable. E, bueno, pois estou contento, por suposto que estou contento. Outro máis das carreiras, ahora xa, cal é o seguinte paso? Ainda nos queda algo que correr este ano ou xa deixamos po que ven? No, algo máis este ano sí que queda. Por lo menos vamos a ir á carreira de campeóns a Ponferrada e posiblemente o Rally de Coruña tamén. Ali estaremos vendo de novo, pasando ben contigo. Pois moitas gracias. Señor Manolo Senra, un grande automovilismo, fíjate ti, alegándose de un subcampeonato, alegándose dunha agrupación, dicindo que non podo ir máis alá porque estás tema de aquí. Madre mía. Non me deixa correr máis, non podo ir máis alá. Di o señor Manolo Senra que o culpable de que non poda progresar máis na clasificación está dentro deste coche. Bueno, home, eu, que queres que che diga? Eu veño as carreras a ganar. Manolo debe moi ben con el, fiz unha carreira moi boa este ano, pero eu teño que ganar, é o que queda. Bueno, unha tempada que se pechas bueno, co título está pasando no bolsillo, pero pechas con triunfo que sempre tamén sabe mellor, non? Pois sí, home, despois de ganarlas todas, menos a Pontenova, que non fomos por o tema de que era o Rías, despois a fin de semana seguinte, tamén vir aquí e non ganala, pois sabíame mal, quero celebrarlo, chegar abaixo ali antes de entrar con todo o meu equipo que traballaron todo o ano, traballaron a sarreo porque hubo que modificar o coche varias veces por o tema do clima. E nada, un ano espectacular, non se pode pedir máis. Gracias a todos, gracias a vos tamén por cubrir as subidas. Como sempre, dedico a meu irmán que está no ceo, a toda a miña familia, a todo o meu equipazo que teño ali abaixo, e vémonos po ano. Ahí está, vémonos po ano. Jorge Pérez, campeón galego de montaña 2025 en carrozados. E mira, por aquí estamos Óscar Crosa. Vamos a ir intentando ir rapidiño, pero mira, dinos por aquí, dinos así un gesto, rapidinho, valoración rápida, fin de semana, ¿cómo fue la cousa? Pues un fin de semana muy bonito, hoy ha sido un poco con las aguas, pero ya veis el día que se ha quedado y nada, contentísimos de aquí. Enhorabuena, gracias por el espectáculo da fin de semana. Hasta luego, guiño. Vamos con Esteban González. Bueno, fin de semana de carreiras. Pídenos valoraciones rápidas para quitar un pouco a colado medio. Como foi a cousa? Bastante divertida, foi moi divertida. Probamos un pouco mollado e a verdade que ben. Temporada 2026. Bueno, pues ano, a ver se facemos algo. Enhoraboa e mirámonos ano que ven. Sergio Baliñas, outro dos homes que pelexou co Óscar Cross aquí en Ponte Caldelas. Pídenos valoraciones rápidas para este fin de semana. Ben, bueno, puden probar cousas novas e por fin consegui un reglajes Bosch que non daba conseguido no coche. Marcho contento por ese detalle. E máis, que me foi ben na agua e me moi ben. Bueno, pues, enhoraboa e a seguir así. O señor de las Heras, que está quitando casco porque ten que... Sí, está complicando, é complicado quitar o casco dentro dun coche tan pequeno, ¿no? Bueno, ¿qué tal la fin de semana? Muy bien, veníamos a hacer kilómetros y bueno, a coger experiencia, las sensaciones son muy buenas, el coche va perfecto y nada, dar las gracias a la escudería y a la organización de la subida porque estuvo todo de 10. Bueno, pues enhorabuena e graciñas. Imos continuar con máis protagonistas. Valoración rápida da fin de semana. Un 10. Un 10 para todo, subida de casa espectacular, organización muy buena, con el coche muy contento, cada vez mejor, más feeling con él, no podía salir mejor. Pues enhoraboa, ese 10 de valoración para fin de semana. Tenemos que ir
un poquinho rápido por mor de que se nos están xuntando demasiado, pero faimo a valoración rápida das carreiras que vivimos hoxe en Ponte Caldelas. Ose onte. Moi ben, a verdade, unha valoración do 1 ao 10, un 10. Un pouco de todo, ao final chuvia, son cousas do rally, un 10. Moi ben. Graciñas e continuamos con máis dos protagonistas desta agrupación 8 reservada para Óscar Cros. Fin de semana de carreiras, fin de semana en Ponte Caldelas con montaña, con seco, con chuvia. Contanos cómo foi a fin de semana. Bueno, fin de semana de menos a más, aprendiendo cada día, llevo pocas carreras y nada, todo un poco de todo, lluvia, seco, pues para mí mejor. Yo, un fin de semana genial. Bueno, pues enhoraboa por estar aquí, xa, que iso é importante. Graciñas. Mirámonos logo no parque empechado. Estaba aquí Aarón Goce, con quen tamén queremos falar, claro que sí. Bueno, fin de semana, como foi a cousa? Bueno, foi bastante ben para min, aprendendo e disfrutando. Ahora pensando xa en 2026 ou que? Ou algo de carcross por algún lado as faremos? Bueno, vou intentar ir ao Rally Mix de Barbadás, a ver si damos saltado ali un par de metros e disfrutar e nada. Sabedes, anotade aí na agenda o Rally Mix de Barbadás, este o Aarón Goce. Noraboa e miramos nas carreiras. Estamos buscando valoración da fin de semana. Como che foron as cousas? Moi ben, moi ben. A verdade que aprendendo moito en chuvia, que nunca habíamos corrido e moi contento. Quero lle dar a enhorabuena á organización da subida por facer unha subida tan boa. E a toda a xente que me axuda, que sin eles non sería posible isto. Que importante iso, enhoraboa. Dice, non quero falar. Bueno, pois, saudámoste. E continuamos, Ramón Rigueira. Señor Ramón Rigueira, que tal as carreiras? Onte en seco, en mollado, despois en seco, pouco lío, non? Un fin de semana moi complicado. Onte estuvo bon tempo, xe choveu, quixo secar, agora estaba medio mollado. Pero bueno, ben, o coche inteiro, que é o importante, e nada máis. E po ano, outra vez dar un pouco de guerra por aí. Temos temporada xa? Sí, en principio, sí. Se non hai novedade, esta é a última carreira. Bueno, que plans tenes? Faremos outra vez alguna do Campeonato Gallego, e igual llevamos alguna a Castilla e León e nada máis. Un pouco como este ano. Estaremos atentos ás intervencións, á lista de inscritos e falamos nas carreiras. Moi ben, venga, gracias. Bueno, nos imos recibir despois da cola que tiñamos, fíjate que estábamos saturados, pero claro, as carreiras a veces os tempos son así. E imos tamén falar con outro protagonista máis que chega dentro desta agrupación 8, unha agrupación que aquí en Ponte Caldelas era 21 unidades, eu creo que a máis numerosa de todas elas. Que tal viviches as carreiras? Onte en seco, se mollado, ahora saiu o sol, ahora volve outra vez a chover, comenta un pouco, como foi a cousa? Bueno, ayer seco, o sea, cuando corres en seco es más fácil todo, ¿no? Y hoy un poco salir con calma, porque nunca corrimos en lluvia tampoco, entonces, bueno, era probar a ver cómo iba el coche y sobre todo llegar arriba. Pero bueno, un fin de semana bastante bueno, estamos ahí a ver si estábamos luchando con Dani y César, como por el tercer puesto, y no sé, creo que tuvo uno de ellos un percance, entonces estamos ahí a ver si no fue mucha cosa, que lo importante aquí es que acabemos todos, que al final se gasta mucho dinero y lo primero es lo primero, entonces... Este é un deporte onde un compite contra os compañeros, pero tamén hai moito compañerismo. Sí, no, y sobre todo en esta agrupación. En el resto de agrupaciones no sé, pero en esta la verdad que somos todos unos colegas y nos ayudamos y hay muy buen rollo. Bueno, pues que continúas así, que es importante, enhoraboa. Muchas gracias. Bueno, pues ya sabemos, na boca do protagonista que hai un pequeno percance no trazado. Vamos a ver, mira que cola de coches temos por aquí que están agardando para... Bueno, están xa en situación de aparcamento, non? Eu creo que xa están ubicados. Temos que ver se os fórmulas, non sei se os fórmulas chegan hasta aquí, se non, vamos a irnos avanzando. Vamos a ir buscando aquí tamén os tempos da manga para poder contarvos en que punto está a carreira. Pois mira, neste momento parece que o problema pode estar
non tomou a salida José Ángel Rodríguez de Busomotor Pollo, se o fixo César Domínguez, se o fixo Vidal, entre eles está o Sogo. Evidentemente parece que as cousas veñen polo parón ben porque, bueno, que non está aquí César, que parece que César Domínguez sufriu novamente un accidente, esta vez non despois de meta, senón no trazado, accidente, golpe ou incidente mecánico. Isto non temos información certa sobre eso. Bueno, desamos que todo vaya ben, que todo este ben, que sea un susto e que simplemente este trabado ali, pues que non poda mover unha roda e que xa que espera a grúa para mover o coche, que sería mellor das circunstancias. Quedan por entrar en meta todavía, aínda os carros de Vidal, Pereira, Rivera, si dá saído, que antes o manga non saiu, tamén o de Alex Crespo, Fran Cebei, Abraham Vázquez, Pisco Ventín, como Carcross, como agrupación 8. E temos depois a Rodríguez, a Ratón, a Villar entre os CM, tamén con Camba, e os fórmulas de Bernardino Lorenzo, Xan Prado, Miguel Ángel Rodríguez, e o fórmula de Fernández Vilarchao. Bueno, fórmula non, a barqueta de Fernández Vilarchao. Isto que queda por resolverse aínda, isto que queda por completarse, porque agora mesmo estamos agardando pues que se poda resolver as circunstancias que se estén dando previsiblemente co coche de César Domínguez, que como decía na xornada de onte sufría un percance que parecía máis grave do que era, que parecía que iba a repercutir moito máis a súa saúde. Incluso saiu o coche R por precaución. Houve unha valoración inicial dun comisario en que se indicaba que podería estar o piloto afectado a nivel de saúde. A verdade é que mirando o vídeo das 3 voltas de campana, pois un pensaría que nun carcross, que unha unidade tan pequena, podería mancarse, pero nin o coche, que baixou polo seu propio... El e o coche baixaron polo seu propio pé. Non houve maior lío. Ahora parece que hai algún outro incidente, están agardando os compañeros a que se resolva, e nos vamos a intentar tirar de información. E mira, déixame intentar entrar en primeiro lugar na canle da Federación Galega de Automobilismo. Sabes que estamos retransmitindo a través da canle oficial da Federación Galega de Automobilismo, porque sempre é unha boa fonte de información. A veces os comentarios que nos estades deixando, os comentarios que nos deixades vos, mira, bueno, teño que falar, teño que agradecer a quenes estades conectados, quenes estades agardando. Estamos vivindo a cuarta e definitiva carreira da subida a Ponte Nova, a octava edición da subida a Ponte Nova, a Ponte Caldelas. Eu métome, non sei por que teño Ponte Nova na cabeza. Onte falei da Ponte Nova, falei da subida a Ponte Nova, xa me quedei con ela metida. Octava edición da subida a Ponte Caldelas, a derradeira das citas do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Monte Alegre. Estamos completando a entrada dos carcross, dos da agrupación 8. Estamos agardando información, ampliación de información do que poda pasar con César Domínguez, que o que está no trazado. Non sei se hai algún tipo de actualización. Parece que, bueno, algún incidente, algún percance que mantén a carreira agora mesmo parada. Como ves, tíamos unha cola importante, tíamos unha cola importante de coches, pero agora nada, mira, os nosos compañeros Génaro, que está na outra cámara, que non está conectado, porque non estamos aquí neste espacio, non temos espacio para dúas cámaras, está aquí comentando que efectivamente parece está cargado, non. Están preguntando se solamente rompeu, bueno, de momento non hai ampliación de información, veremos se podemos darlo. Bueno, pois mira, sí, di algún espectador, algún dos grupos nos que compartimos entre todos información, que son uns elementos importantes a hora de coñecer información sobre cuestións así que son delicadas, porque uno sabe si meterse, parece que comentaba que está o carcross cargado na grúa, que parece que xa está baixando polo percorrido cara a saída para recollerse, e que parece que o carcross non tiña grandes danos, co cual pode avaliarse que se foi un golpe foi pequeno ou foi, bueno, pues non intrascendente, intrascendente no sentido dos danos ao coche e dos danos ao piloto, pero trascendente porque non lle permitiu completar a última das mangas. Pero parece que o problema poda quedar limitado e poda quedar reducido a unha pequena circunstancia.
nos agardando, así que se reanuda a carreira. Mira, para intentar traballar mellor, poder recabar máis información, vamos colocarvos aquí, vamos a permitirvos que miredes que non son os patrocinadores, empresas, institucións que apoian esta subida a Ponte Caldelas e tamén ao Campeonato Xunta de Galicia de Montaña, Circuito Internacional de Montalegre, e regresamos de seguido cando completemos un pouco máis de información. Moi boas tardes, continuamos de novo neste parque de meta da subida a Ponte Caldelas. Xa relanzada a carreira, xa comezan a chegar os seguintes carcross. Parece que o problema que sufriu César Domínguez, falan algúns pilotos de problemas de dirección, posiblemente derivados do golpe de onte. Non sei se Vidal ten algo máis de información, a ver se nos pode lo mellor aclarar e completamos así. Bueno, pois vivimos ahora un momento de parón. Entendemos que o problema de con César Domínguez, a ti viéramos aquí, non sei se te podes ampliarnos información, se foi un tema mecánico, se foi golpe que... Me dijo que quedó sin dirección, le rompió la caña, creo, y claro, en el puente fue contra el guardarraíl ya, y ya nada, quedó allí parado.
unha pequena circunstancia, o sea, mala sorte, pero tal como foi o golpe de onte, pois podía ser todo moito máis falta, non? Sí, no, a verdad foi... Bueno, supoño que xa miraría que non tiña nada, ao final non sei como foi, pero iría algo despacio. Doblou aí despois contra o guardarraíl, pero bueno, el estaba ben, que é importante. Iso máis importante fora. Ahora, outro tema, valoración da fin de semana, carreiras, como as viviches? Fatal, fatal. Todas las mangas con bandera amarilla, no pude correr ayer, me pararon 2 veces, no repetí, banderas amarillas que eran rojas, pilotos en el medio de la carretera parándome y después sin repetir, o sea que ya me jodieron el fin de semana. Y hoy otras 2 banderas amarillas. Menos mal que esta pude acabar bien. No sé cómo salió, pero bueno, por lo menos. Ahora facer valoración e agardar a tempada que ven. Sí, a ver, revisar todo y nada, esperar al año. A ver, a lo mejor nos animamos a Cuntis, pero está complicado. Probar el Rally Mix. Bueno, pois si te animan nos miramos alí, e se non na tempada que ven, na montaña galega, graciñas. Pois mira, completa información sobre César Domínguez, el propio piloto aí en tema de dirección, non hai máis problema, co cual, tema zanjado, perfecto. Falamos agora con Adrián Pereira. Adrián, te miramos preocupado por os tempos. Como foi a fin de semana? Bueno, ben, unha subida moi bonita. Bueno, nada, aquí peleando no noso ritmo, pero peleando con Marcos. E bueno, ben, bastante ben. Bueno, pois, noraboa, e agora miraremos o tempo para ver como quedou a cousa. Bueno, sempre boa idea falar con alguén que é bolseiro da Federación Galega. Unha tempada como a bolseiro, non sei se podes facer agora algún tipo de valoración de todo o proceso que viviste este ano. Bueno, pues una suerte, la verdad, que la federación haga estas cosas, porque es muy bonito correr estas carreras y especialmente sin gastar dinero. Y bueno, respecto a la temporada, pues muy positiva. No esperaba obtener los resultados que obtuve, no esperaba ir tan rápido y bueno, poco a poco, creciendo. O crecemento é unha primeira valoración moi importante. Que tal hoxe? Que tal viviches esta fin de semana? Bueno, poco a poco. Fin de semana complicado por la lluvia hoy y tal. Ayer al final acabamos haciendo un tiempo decente, pero bueno, es complicado porque no tengo carné, entonces hago los reconocimientos desde el sitio del copiloto. Entonces, pero bueno, bien, pasarlo bien, que es lo importante. Bueno, pues enhoraboa. Por ano veremos que podemos, onde nos podemos atopar e como podemos falar. Ata logo, o bolseiro da Federación Galega de Automobilismo, que completou este xeito este ano como bolseiro. E aquí un señor, un Alex Crespo, que trae unha cara un pouco revirada. Contame, que pasou? Nada, todo perfecto. Fin de semana simplemente de trámite, a acabar, a levar o coche inteiro, porque teño intención de salir en Barbadás. Nada, objetivo cumplido. Bueno, ahora esperar ese Barbadás e pichar a temporada, non? A ver, para o ano que ven vai estar complicado, porque vou ser pai por segunda vez, non dá para todo. Entón, bueno, a ver o que se dá feito e nada máis. Barbadás, sí, Barbadás, o coche foi comprado con intención de facer Rally Mix, pero empecé na subida da casa e campeonato inteiro. Bueno, pois hai que darte enhoraboa por a túa segunda paternidade próxima e nada, que podas compaxinar as dúas cousas e nos vemos nas carreiras. Ímonos agora a falar con Fran Cebei. Fran tamén aí consultando tempos, mirando... mirándonos aquí facendo un directo para a túa conta. Bueno, pois saudamos a audiencia de Fran Cebei e falamos contigo sobre como foran as cousas esta subida. Bueno, pois a verdade é que ben, viñamos xogando o terceiro puesto do campeonato, con Crespo e máis co becado da Federación. Anduvemos diante deles toda a fin de semana. Antes fixamos mellor tempo que agora, pero bueno, a verdade que o objetivo era quedar diante deles, con quedar diante deles tiñámoslo feito, e así viñamos a disfrutar, e como vimos onte que estábamos diante deles, entonces agora mismo igual, válenos o puesto, e válenos para o campeonato, que é o que viñamos. Ahora pensar na temporada que ven, que plans tes para 2026? Ainda falta moita terra, unhas subidas por aí, fora. Para 2026 non sei, seguro que imos repetir o campeonato en montaña, pero primeiro ainda hai que acabar isto, ainda hai que ir a Cuntis, a Barbadás,
para a semana vamos os entrenos a Carballo, porque claro, acostumbrámonos aquí ao asfalto e agora hai que volver á terra, que a terra non é o asfalto. Que é algo que ten este tipo de unidades, ten esa versatilidade, esa posibilidade de correr en asfalto na montaña, pero é unha máquina moi pensada para a terra e se pode sacar moito rendemento. E claro, perder o toque de terra que é diferente ao asfalto, non sei, igual te perjudica, non? Claro, é que nós antes íbamos moi ben na terra, pero desde que empezamos a facer este campeonato, salimos en Ribadumia e víamos super ben, parecíamos novatos, sabes? E entón, agora vamos aos entrenos a Carballo, hai que pasar o coche para a terra, e vamos aos entrenos a Carballo, facer as dúas de terra, xa íbamos ir a Portas, porque estaba o coche de asfalto, estaba tal, teño pouco gana andar traballando nestes coches. Pero a verdade é que os coches funcionan a mil maravillas, o campeonato é o primeiro ano que o fago inteiro e encantoume, isto é para repetir, e a verdade é que moi ben, o ano moi ben, todo o equipo funcionando, o coche funcionando, e a verdade é que está para repetir. Pois para repetir, mirámonos nos rallies Sprint, nos rally mix, onde te queiras disfrutando. Vale, moitas gracias. Bueno, pues Oncebei, como dicíamos antes, un dos protagonistas da subida tamén, e ele estaba contento, pois eso, coa súa posición, que é importante, cando uns marcas uns objetivos personais, saber onde quere quedar. E por aquí un home que, non sei, eu pásome un pouco a veces, me creo moi gracioso, digo, joder, Abraham Vázquez, o pingüino volador e tal. Bueno, dá gusto verte fora dos ámbitos das carreiras e ver que eres un bo tío, que eres un tío simpático, que faz disfrutar e que nos faz quedar tan ben os galegos en xeral, Bueno, eso foi suerte. Bueno, contanos ti, como foi a fin de semana? Unha fin de semana complexa por tema da climatoloxía, pero contanos como foron as carreiras. Ben, no noso sitio, onte a verdade é que máis cerca de Pisco do que esperaba, porque o ano pasado aquí sacábanos bastante, entonces fume contento. E hoxe pois, tuvemos a oportunidade de probar o coche en auga, que ainda non fixera ningunha manga con estes coches en auga. Bueno, gustoume bastante, pena que non foran estas dúas tamén para seguir traballando e collendo reglajes de agua, que nos valdría pa moito, pero bueno, foi así, ahora secou, estaba para correr, corrimos un pouquiño máis. Experiencia máis dentro do Campeonato Galego de Montaña. Que queda este ano? Queda algo por facer? Sí, quédanos Alicante, a última do Nacional, non sei despois se pararemos aí ou se ao mellor, a verdade é que me gustaría baixar ao sur a facer unha, porque ali teñen uns regionales moi chulos e con moitos inscritos de Carcross, e a verdade é que me gustaría ir ali a pelear con eles un pouco. Se pode ser iremos, e se non, pois baixamos a persiana por este ano. Estaremos atentos ao Campeonato Nacional e seguindo as todas as evolucións nese novo escalón dentro das carreiras e enhorabuá por todo. Moi ben, moitas gracias, chicos. Bueno, pues Abraham Vázquez, tamén protagonista, segundo clasificado dentro desta proba. O primeiro está aquí, o que gañou a proba, o que gañou o campeonato, o que dominou, dice, chao, xa está, só diste todo. O señor Pisco Ventín, un tío que sempre ten un sorriso, que sempre ten unha cara amable. Pisco, unha nova carreira, unha nova victoria. Pois parece que sí. Teño que agradecer moitísimo aos meus mecánicos. Ao final ganamos o campeonato, non só por min, sino por eles tamén. Agradecerlle moitísimo. Bueno, o equipo de Yacar tamén, que intenta facer o máximo posible tamén por estar aí. Bueno, pouco que decir. Un poquinho a avaliación da tempada, porque temos tempada nacional, tempada galega, empezamos a xuntarnos con moito volumen, non? Sí, estamos luchando por todo. Por ahora só podemos decir que temos este campeonato de montaña. Queda o de España, que temos que ir a Onil. Todo vai ben, levo todo primeiros, pero claro, hai que acabar a última. Entonces hasta acabar non se pode decir nada. E o Rally Mix, pois estou intentando pelear polas últimas vitorias para estar aí no duelo en Barbadás, se pode ser, a luchar o título tamén. Pois noraboa por como van as cousas, falaremos seguramente con máis detalle máis a cara ao final de tempada e a seguir pelexando e a seguir evolucionando este xeito e elevando o nome de Galicia e elevando os galegos, o corazón dos galegos nas carreiras do Nacional. Eso é o mellor de todo tamén. Nada, Pisco, deixámoste e nos preparándonos para recibir os seguintes convidados nesta retransmisión da cuarta carreira da subida a Ponte Caldelas, porque aquí non mirades coches, pero só os escoitamos no trazado, porque despois dos Carcross sempre, xa o vinache nas anteriores mangas, faz unha pequena pausa para darlle tempo os puntos de radio de limpeza daquelas zonas máis sucias, preparar o asfalto para que non exista problemas, pois para as unidades como as que van a chegar agora, os CMs, os fórmulas, as barquetas, neste caso a barqueta de Jorge Fernández Vilarchao, esa Gloria C8P, e agora ten que estar por aquí entrando o Silvercar S3,
que, bueno, pues levou unha fin de semana boa, unha boa fin de semana. Soubo facer a súa carreira e agora falaremos co seu piloto. Está recollendo aí unha pequena zona de avituallamiento previa entrada do parque de meta e así non teñen que volver andando para forrarlles tempo. E agora falaremos con el con calma sobre como foron as cousas esta fin de semana. Aquí está o Silvercar S3. Falamos con Dani Rodríguez. Bueno, Dani, primeiro de todo, tirón de orellas. Hai que salir máis a montaña. O sea, non te dou nin opción a responder. Xa, punto. Ahora, fin de semana boa, non? Fin de semana perfecto. Ayer estrenábamos unas ruedas buenas que nos vendió Vildariño, un compuesto nuevo, y va impresionante este compuesto. Hoy nos pilló en bragas con la lluvia y se complicó un poco, pero ahora no sé si salvaríamos los muebles o no. Tengo que ver. Hai que consultar os tempos, logo, como nos atoparemos no parque pechado, bueno, na ceremonia de entrega de premios, aí veremos onde está, non? Pero unha fin de semana dominando moito. Sí, arriesgando lo que podemos, pero sin pegar un golpe. Vendo o resultado desta última prueba de montaña da tempada, que pensamos para 2026? Pues a ver si se anima Juan también y hacemos una temporada completa. Firmo xa, ¿eh? Sí, firmamos ahora. A ver si hacemos una temporada completa bonita entre Juan y Martín y Ratón y así. Sería bonito ver, ahora que temos unha copa para CM, esta copa Grupo Montiño, ademais memorial para Gauteda, joder, pois ter un bo grupo de CMs, ver carreiras, ver piques, que nos gusta a los aficionados. Sí, esto es lo bonito de las carreras, que estemos todos en menos de un segundo, es lo mejorcito. Pues, noraboa, e nos imos continuar entrevistando a máis compañeros. Pois mira, como os seguintes protagonistas que ten que ser o señor Miguel Ratón, piloto, organizador, bueno, un home que fai de todo, que este fin de semana se meteu nunha carreira complicada. A carreira Ponte Caldelas que, bueno, a climatoloxía parece que o sábado iba todo moi ben, pero ese domingo se torceu un pouco, non? Sí, a verdade é que sí. Onte un tempo maravilloso, hoxe complicado é unha novedade máis para min con CM. Pero bueno, contento, sabemos o que é correr ora en agua, onte estaba seco, pero a carretera estaba bastante deslizante, pero bueno, contento. Bueno, ahora pensás en 2025. Sí, 26, sí, ahora isto acabouse, nada, po ano que ven máis é mellor. Bueno, pues noraboa, e siguen falando nas carreiras. Vamos buscándonos protagonistas, miro aí pendente, vamos deixar un pouquiño que miro os tempos. Mira, isto é a imaxe que buscábamos, Xa non está facendo entrevista, pero así, gestualmente. Isto como para... Sí, pode ser un tirón ou pode ser que acabe de gañar a subida. Pois sí, mira, Martín Villar, campeón en Ponte Caldelas, isto é que dice que ganas, non foi un tirón. É que a verdade é un fin de semana moi bonito. Por fin había algo bueno, tiñamos algo de lucha. E a verdade que, bueno, moi contento porque, bueno, acabamos de ganar a categoría, fizemos segundo da general, é o que viñamos buscando. Onte, mala suerte, rompín unha roda, tuve que salir con a bon adiante, Xuxer atrás, xa mañán complicado, sin rodas talladas de fai 5 anos, pero a verdade moi contento, moi contento, a verdade que unha alegría, quería acabar enteiro porque pa semana vamos ao país veciño, vamos correr a Portugal, ali a Boticas. Entonces, pues nada, moi contento o remate da temporada, nada, darlle gracias á escudería, a organización desta subida e a todas, porque, vamos, foi un ano moi estresante, pero moi bonito. Bueno, con esta Copa CM, Grupo Montiño Memorial Paco Uteda, con poucos que vos has tenido en marcha, esas ser regulares, pero mira, acaban de dicir Dani, que a ver si comeza Juan, que cree que xa o ten medio convencido, para facer a tempada completa, sumar a Miguel, contar contigo, facer un bo grupo para ter piques de carreiras cos CMs e disfrutar. Eso é o que mola, que tamén que abran para que poida correr tamén o Pijo,
porque creo que xa debería estar estando aquí, porque, bueno, a verdad que as aerodinámicas deixámolas para a Fórmula 1. Aquí vimos a pasalo ben, a disfrutar, a competir, e ojalá que po ano pois, se xunten moito máis e haya estes pickers sanos de querer correr, ganar, e o que gane, ganou, aquí vimos a disfrutar. Por lo menos eu xa teño unha edad pa eso, pero bueno, seguimos aí e seguimos loitando con este coche que a verdade me ten dado moitas alegrías, son moitos anos con el e mira, moi ben, moi contento. Pois noraboa, a seguir disfrutando. Moitas gracias, gracias polo vosso traballo. Martín Villar, que acaba de adjudicarse a victoria en Ponte Caldelas, e tamén, mira, a victoria no campeonato, que isto é importante dentro desta Copa para CMs, Grupo Montiño, Memorial Paco Uteda. E aquí falábamos durante o directo moito do señor Camba. Pois sí, podemos baixar sen problemas, claro. Digo que falábamos moito. Bueno, eso é que temos Camba para moito tempo, non? Non, realmente non. Contanos un poquinho, porque hai un rumor, un run esta fin de semana dicendo pode ser das últimas carreiras de Camba. Esta é a última carreira. Como carreira, despois seguir indo ao máster, non sabes, pero carreira xa deste tipo acabouse. Sin embargo, mirábamos os tempos, botábamos os tempos, había momentos que estabas por diante dun fórmula que te mirábamos en forma. Sí, pero bueno, hai que pensar xa en retirarse, que son moitos anos. Vou facer xa 82, xa é moito. Bueno, pero disfrutando das carreiras, que é importante, Vale, pero todo ten un principio e todo ten un fin. Entendes? Entonces, pois hai que pensar en retirarse. Como ves agora, con toda a perspectiva dos anos por diante, xa non te pido unha valoración das carreiras máis inmediatas, sino a perspectiva da tua carreira automobilística, non? Pois eu creo que, oye, a prova témolo aquí en Ponte Caldelas, 96 participantes. Creo que están nun punto óptimo. E ti, personalmente, a tua trayectoria? Xa é o fin. Acabouse, entendes? Entonces, non hai máis. Bueno, pois darte a enhoraboa e agradecerte todos os anos que dedicaches a correr, todos os anos que nos sentamos nas cunetas e disfrutamos cos coches, agradecerte todo iso, que sigas facendo o que queiras, que sea como os toreros, que se retiran, pero logo mellor dentro de 2 anos volves e podamos disfrutar. Se sabe, sempre hai a veces un retorno, pero vamos, non creo. Ahora, o máster que se fai no circuito da Madalena, ese seguir indo mentras o cuerpo aguante. Pues aí nos veremos seguro. Enhoraboa por esta fin de semana. Pois moitas gracias. Mira que noticias nos atopamos, non? A veces sen buscar moito, bueno, buscábamos a confirmación, máis que nada buscamos a non confirmación, non? Da nova, de non confirmar, non, isto me retiro, non o sei, non o teño claro. Nos acaba de confirmar, pois Camba en directo dice, non, esta é a miña última carreira, agora me retiro, agora é o final. Pois, mira, novas que temos por aí. Seguimos recibindo os protagonistas, facendo valoración de fin de semana. Como foi a cousa? Bueno, tiñamos unha mentalidade moi rara para esta carreira, viñamos a pasalo ben e a dar espectáculo. Onte dimos de carallo, verdad? Andando de lado, que pasa que non contábamos que as rodas iban a acabar tan pronto, e mira con que subimos hoxe en seco, con rodas de auga. Pero bueno, era a última, había que disfrutar, o que había que facer fixose durante o ano, e quedamos contentos, fixamos temporada inteira, dimos, Jorge campeón, que eu sou campeón galego, e máis non se pode pedir este ano. Unha temporada completa, como diste, de satisfacción, pensando xa na que ven, non? Sí, efectivamente, encargando xa pezas antes de que acabar a temporada, xa hai cosas encargadas e ben, moi contento simplemente de poder rodar a temporada inteira, de sumar kilómetros, que ao fin e ao cabo creo que é o importante nestes coches. E dos sustos este fin de semana tamén se aprende, oye, sabes, hai que saber buscar os límites ao coche onde está, que onte na primeira de entrenos vímonos aí un pouco apretados. Bueno, de todo se aprende, nos encantados de seguir dentro nas carreiras, xa polo que nos acabas de dicir que estás comprando pezas na tempada que ven, nos seguiremos atopando, así que disfrutaremos contigo no campeonato 2026. Espero que sí, espero vervos aquí, que facedes un traballo espectacular, dá gusto si sempre ter as entrevistas, dar a conocer un pouquiño a xente e todo, e a verdad que moi agradecidos a vos, espero vervos po ano no mesmo sitio. Gracias a ti pola valoración e gracias por espectáculo nas carreiras. E vámonos con o señor Bernardino Lorenzo, que creo que nos contes como foi a fin de semana. Foi tranquilo, acabamos as mangas todas, divertímonos e é o que vimos. Empezamos con seco, viu despois a chuvia, aí complicounos un pouco, non? Pues sí, pero como na primeira de entrenos dos xa non salimos,
E despois, bueno, xa cambiou o tempo e xa non houve que arriesgar nada mollado. E como foi a tempada? Contanos, fanos unha pequena valoración. Bueno, a ver, estaba un pouco desanimado, este ano agora últimamente animeime co coche, e pa ano seguiremos, ainda que non fagamos a temporada inteira, algo habemos de facer. Bueno, pues ali te esperamos, gracias por darnos todos estes días de diversión, fines de semana de diversión na montaña galega. Moitas gracias. Imos buscando uns máis protagonistas, graciñas, porque temos o último dos fórmulas. Por aquí, de Miguel Ángel Rodríguez, temos a Jorge Fernández, que o miro atentísimos tempos. Había que ver o tempo hasta o final? Sí, bueno, tiñamos creo que un margen da anterior manga e bueno, ahora nesta pues tampouco agregamos moito, a verdad. Ao final unha fin de semana que tivo esa particularidade de comezar con agua que parece que puso nervioso un pouco a todo o mundo, non? A verdad que o fin de semana foi complicado. Pendientes, creo que todo o mundo das aplicacións de teléfono, mirando a hora que iba a chover, a que non chovía, bueno, ao final acertaron, daban chuvia a primeira hora, nós decidimos non arriesgar en entrenos e non salir, esperar a que secara un pouco e acertamos de pleno. Mais alá da avaliación da fin de semana, faime unha avaliación rápida, xeral, da tempada. Pois a tempada eu creo que máis non podemos pedir, a subcampeonato, campeón de categoría, dúas carreiras ganadas, segundos postos, un terceiro. Eu creo que é un botín moi importante o que nos levamos. Estou contentísimo co traballo que están facendo o meu equipo, que non se ve. A verdad, é unha cousa que non se ve, venme a min correr, pero é que detrás deste coche hai moita xente traballando e sobre todo Vicente, Fren e Manuel que están dando, o sea, estamos ao final. Non estamos no punto do 100%, pero estamos próximos aí. A verdad que moi contento con isto. Bueno, teremos unha tempada 2026 por diante para disfrutar do Gloria C2P, non? Pois, a ver, se todo sae ben, queríamos dar o salto ao Campeonato de España. Estamos pendientes aí de, bueno, o de sempre, o presupuesto. Pero bueno, seguiríamos correndo algunha aquí en Galicia, que pasa que, bueno, o campeonato completo vai ser casi unha cousa inviable se damos o salto ao final. E se non, pois nada, veremos para o ano que ven no campeonato, eso seguro. Bueno, escollas o que escollas, estou convencido de que nos va a facer disfrutar igualmente. Para nos é unha honra que máis e máis galegos se sumen ao Campeonato de España e poder defender os colores de Galicia, que nos representan a todos, e que poder dicir cando un vira unha carreira do Nacional e dicir ese estaba correndo nas subidas que veu cerca da casa, e eso sempre é un orgullo. Pois agradezco as túas palabras. Nos estamos esforzándonos en poder dar o salto e, a ver, non é un supercampeonato, pero bueno, fainos ilusión e eu creo que temos un ritmo moi alto, o sea, aí que ao final na nosa categoría creo que temos un ritmo bastante fuerte. Fixemos a temporada inteira con rodas usadas, sin ni siquiera montar un neumático novo, creo que é un paso conveniente que podemos dar. Entón vamos loitar por el. Bueno, pois que haxa moita sorte e noraboa polos éxitos desta tempada. Pois moitísimas gracias e moitas gracias a vos polo que estades facendo, que é unha pasada. Pois eso deixámoslo aí. Me cago na hostia. Bueno, alegría propia destes momentos. Nos ahora, mira, imos deixarvos con esos patrocinadores desta subida, deste campeonato Xunta de Galicia de montaña, porque, mira, non, pues temos por aquí o alcalde de Ponte Caldelas, así que non imos cortar nada, porque falábamos precisamente dos apoios, dos patrocinios das institucións. Temos o alcalde de Ponte Caldelas. Bueno, un placer contar contigo ahora mesmo en directo para a Federación Galega de Automobilismo. Falábamos agora da importancia dos patrocinios das institucións e mira, apareces por aquí e dicimos, é o momento pues, de falar unha nova edición da subida, un grande éxito, non? Miramos moita animación no pobo, miramos que isto enche a vila de actividade. Sí, aparte de, bueno, 96 inscritos, o sea que a subida de maiores inscritos do ano, e bueno, pues moi ben. Nerviosos todos, porque, bueno, son moitos e organizar isto non é fácil, pero, bueno, a escudería de Ponte Caldelas son uns fenómenos e bueno, pois estupendo. Todo saiu ben, non hubo incidentes graves, moita afición e nada, pois agora a disfrutalo e a comer, que están todos deseando ir a comer. E a pensar no 2026, non? Sí, eso ya. Antes de que empezara xa estaban pensando no que ven, o sea que... Bueno, pues
Gracias por acudir así atracado, gracias por permitir que todo esto sea posible. Alcalde de Ponte Caldelas, que sempre encantado con a súa vida, sempre implicadísimo, tanto que, mira, eu poucos alcaldes de verdade, miro isto que está facendo el de virse hasta o parque pechado, vir a falar cos pilotos, acompañalos, saudalos. Iso é unha auténtica maravilla, iso é unha auténtica maravilla. E o gallá, pois, os que teñen a capacidade de decidir cousas desde as institucións públicas, pois se impliquen tamén non só en outros deportes maioritarios, senón tamén en deportes que son numerosos, que son importantes, pero mellor que non é o fútbol, pois que onde fai falta axuda, onde fai falta eses apoios, e que se os apoios chegan, os resultados tamén. Esta subida, na súa autoedición, convértese na descripción máis amplia de todo o campeonato galego, e onde malia ter pechado o campeonato, pois aquí están pois pilotos moi importantes que podían perfectamente non acudir a correr e non pasaba nada nas súas carreiras, pero que veñen porque se sienten cómodos, porque están a gusto, porque perciben o apoio e fan cada vez máis grande unha subida como esta. E eso que creo que debería intentarse, que o apoio das institucións fora cada vez maior, e agradecer a todas as institucións que apoian ao longo de todo o ano o campeonato galego, especialmente a Xunta de Galicia, que pon nome ao campeonato, e que tamén o Circuito Internacional de Montalegre, que decidiu este ano dar un paso máis, ampliar ese patrocinio que ten co Campeonato Galego de Montaña para, bueno, fortalecer a través desa sinerxia pois esa relación onde un dos beneficiarios sea a montaña galega. Bueno, pois ese speech en favor do apoio público importante, tamén agradecer as institucións privadas, e empresas privadas que apoian a montaña. E mira, aquí estaba a entrega del laurel, da corona del laurel, a Jorge Pérez como campeón da subida. E con esta imagen ímonos quedar, con esta foto, ímonos rematar esta conexión para prepararnos para a ceremonia de entrega de premios. En pouco tempo estaremos de novo. En pouco tempo estaremos preparados para retransmitir esa ceremonia e nos encantados de que nos acompañedes. Mira, vamos con esas patrocinadores, que eso sí que é importante ubicalo, e nos agora continuamos e vos contamos que o que vai pasar a continuación.